estás aí? Tas, caramba, tas. Que tal, oh? Moi bons días, familia. Como estamos? Ai, Dios mío, que gañas tiña hoxe de chegar e poñerme a cociñar. Non sabedes vos cantas cousas me traballa a min a cabeza cando digo que receita fago, que receita non fago. E de repente, igual teño un mal día ou tal, digo, para, que vou coller o coitero, vou cociñar, vou falar ca miña xente, ca miña familia, e de repente, sorriso, tira pa diante. Ademais, hoxe unha receita que estou prácticamente seguro que a todos a casa vai vos gustar. E non é unha receita típica, pero sí que leva algo. Leva unha salchichiña fresca aí polo medio, que vai quitar os sentidos, xa verás. Porque hoxe, ademais, con esa salchicha fresca que normalmente sempre adoptamos a falar de salchicha, o canciño quente, vale? Ou facer o hot dog que lle chaman por aí, ou calquer cousa, ou nunha pizza de estudiante metida así en cachiños pequenos, ou nunha pasta. Hai moito tipo de salchicha. Neste caso, salchicha fresca, da boa, artesá, vale? E imos a facer con coles de Bruselas con mazá e con algunha cousiña máis para contrapuntear tamén neses sabores que nos gusta tanto. Como sempre, dándovos moitas cousas para que na casa empecedes a remexer unha cousa con outra e diga, isto fixo, vou non botar con un pouco de polo. E tamén valería. Así que, bos días e empezamos ca receita. Mirade, temos por aquí un chisquiño de caldo de verduras, neste caso, vale? Podría ser tamén un caldo de polo, daríame igual, pero un caldo de verduras ben concentrado para que te ben de sabor a unha cousa tamén que imos botar hoxe que creo que nunca cociñei con vos, que é o paínzo. Xa veredes, mirade, salchicha fresca por aquí, temos un pouco de soia, imos buscar a salinidade tostada que ten a soia para que dé un pouco tamén outro sabor, temos mazá, temos un pouco de allo, temos piñós, temos unhas uvas pasas, mirade aquí, deshidratadas, temos o paínzo, ou millo pequeno que tamén lle chaman, pero, bueno, panicum é a planta, así que paínzo vamos chamarnos, unha ceboliña e, por suposto, hoxe, que empregamos pouco tamén, e a min gustame moito, coles de Bruselas. Salchichiñas! Que tal? Moi bons días, como estás, Lidia? Bons días, Iván. Eu penso que a moita xente vai petar a cabeza de mesturar salchichas con mazás, con coles de Bruselas. Cun paínzo. Con paínzo. Con uvas deshidratadas. Espera. Que dixemos moitas veces. Aquí nesta casa, gústanos moito e nos está chebo ir xuntando cousas, vale? Eu, neste caso, as coles de Bruselas é unha cousa que me estaba no mercado e dixéronme, cólleme, Ivanciño, porque estaban tan bonitas. É que a mí pareceme un vegetal bonitiño. Tan bonitas. Un repoliño pequeno. Claro, son adorables, como din por aquí. Son tan bonitiñas. Entonces, eu dixen, vale, con que fago isto? De verdad, que encontrei esta salchicha fresca, e dixen tamén, pero por que non? E sobre todo porque tamén quería falar de que hai salchichas de boa calidad, vale? Entre comillas. Sempre non é a carne máis magra do mundo, ten porcentaxes graxos, a veces empregamos un tipo de especias diferentes, estas levan un pouco de mostaza tamén na xata, a min gústame, esta, por exemplo, gústame bastante. Pero, como sempre na vida, hai categorías, vale? E como sempre na vida, hai diferentes calidades. Neste caso, non son moi amigo das salchichas, destas que veñen moi envasadas e moi prefabricadas, de eso ti saberás máis que a min, pero cando encontro unha salchicha medio fresca e tal, e quero cambiar un pouco tamén no padal, e como sabemos que tamén temos esa cousa hedónica da comida que hai que pasalo ben e disfrutar, pois a veces poñas. E non fai falla ter unha parrilla no medio e unha xuntanza para comer un día un par de salchichas. Polo tanto, mirade que cousa chula teño hoxe por aquí, vale? Ademais, como gornición, para que non fora tal, podía ser perfectamente unha ensalada, pero vai levar un pouco de fruta, vai levar un pouco de verdura e vai levar ese paínzo. Paínzo que a xente non coñece moi ben, que é un cereal que ven aquí, máis ou menos entre Asia e África, dicen que o orixe non está como moi diverso, pero nos dous sitios se emprega bastante e que ten unha cocción moi faciliña, tostas un pouco, queda ben solto, está riquísimo e non ten gluten. Despois sabrás ti moito máis que a min, pero importante a xente na casa que empeza a saber tamén que hai moitísimas variedades de cereais para ir metendo pois, na nosa comida, no noso día a día. Veña, o que vou facer eu de primeiras vai ser o seguinte, mira, vou coller, teño aquí unha chea de cacharros hoxe que non vexas, vou coller esta historia, e vou coller tamén, porque despois vou tostar isto por aquí, e vou coller xa de miolo un pouco isto, para que vou sacar a batería xa de cousas para que ter ordeado, porque se vou sacando de primeiras, xa sei por onde teño que ir afiando, se non empezo a falar contigo e a veces váiseme por aí, polo camiño, que falo demais. Mirade,
un chisco de lume, vale? Como sempre, que empece eso a ruxir un pouco. Neste caso, lume medio. Por que lume medio? Imos querer tostar un pouco, despois reservar para meter un pouco tamén a cebola, a nosa salchicha. Neste caso, a salchicha, se lle damos unha lumeada moi forte, vai dourar, pero non vai chegar a quitar esa graxa tamén que ten no interior. Por lo tanto, prefiro que vaya pouco a pouco, vale? Que colla dourado, que colla ese mallar que tanto nos gusta nos tachebo, pero que seas dunha maneira tranquila. Vale, cólleme tamén, por exemplo, esta ceboliña que teño por aquí, se me pelas os sallos, imos facendo de todo un pouco. ¿Qué pasa? Que teñas máis frías, estaba así Está un pouco quente, verdad? Está un pouco quente. Porque está recén feito, porque a veces tamén fago cousas antes de... Aquí non paramos de traballar, amigos. Veña, o que facemos é o seguinte. Que dixeches, o allo? Allo, porfa, sí. Eso é. Bueno, non abraces tanto tampouco, eh? Eu prefiro... Podes arrimarte a min, eh? Non pasa. Maus frías, corazón quente, xa o din por aí. Más frías, amores todos os días. O amores todos os días. Mira, aquí, ceboliña, que imos facer... Mira, hoxe, a ver, para que vexas que a cociña é un pouco para todo o mundo. Que facemos? Un brunoise ou unha xuliana? A min gusta máis xuliana. Veña, xuliana, hoxe elixe a nosa amiga Lidia. Perfecto. Imos ir facendo tamén estas cousas. É que é verdad, a veces eu corto miúdo, se quero facer moito guiso e tal, corto miúdo para que se desfaga rápido, para que faga un pouco de papuxada desa marmelada que me gusta, ese guiso consistente. Son bastante de salsas, pero de salsas que se peguen pola lingua, vale? Entón, moitas veces, pois afío bastante o corte. Neste caso, imos facer unha xuliana, estará ben tamén. A ver, que me vas a contar, que creo que che cortei? Estaba a pensar que moita xente, moitas veces falamos deste pensamento dicotómico que alguén ten, non miro a ninguén, dicotómico, sí, todo. Dos brancos negros, sabes? Sí. De non traballar o pantone de grises. Vale, veña. Na comida, digo, aplicada á comida, hai moita xente que, por exemplo, non metería salchicha porque como que asocia que hai alimentos saudables, maza, coles de Bruxelas, o paínzo, sementes, alimentos non saudables, salchichas. Vale, sí, entonces teño que ver con merdallada, como claro, digo. E non lle encaixaría, se petarían así a cabeza mesturando pois salchicha con coles de Bruxelas. Bueno, pois o pantone dos grises é importante na vida e na alimentación tamén, porque cando pensamos en alimentos saudables non, hai alimentos que son máis interesantes nutricionalmente e menos densos nutricionalmente. Gústame que digas iso, perfecto. Pero se nos movemos entre extremos, pasa que eso, pois tendemos a restringirnos, é dicir, veña, evito, restrinxo certos alimentos que considero que non están na lista de saudables. Exactamente. Tome restringindo moito tempo, cando non aguanto, onde me paso? O extremo. ¿no? E de repente, pois, se como salchicha, ten que ir cas patacas fritas, ten que ir co ketchup, ten que ir co refresco, ten que ir co que... Xa que, bueno, a veces hai por algunha xente que di que se podes pola semana ou hai o Happy Meal que lle din, non? En plan, o cheat meal. O cheat meal. O Happy Meal é outra cousa. No, é Happy Meal, hai moitos sitios, a referencia tamén é Happy Meal, sei perfectamente do que falo, porque o Happy Meal é a cousa feliz, non? Pero a movida é, hai xente que di que é moito mellor facer todo ben durante 6 días e un día xa mandallar todo por aí. É que eso non ten moito sentido, non? Eso moi mala relación ca comida, eso de feito é un signo de mala relación ca comida. Cando temos que ter un día libre porque os outros son restringidos, é que non hai máis. Os dietantes crónicos. Isto xa o prendín, isto non hai tal. Mirad o que estou a facer. Estou aquí, pouquiño a pouco, xa baixei un pouco o lume. Interésame, e pode saltar un pouquichiño por esa graxa tal, interésame que se vayan tostando por todas partes, vale? Así que imos ir movendo e ir falando. Vale, sígueme contando, porfa. Quería lembrar co tema das salchichas, estas non, porque son ben grandes, non? Pero as salchichas comerciais, as que son máis pequenas, son un dos alimentos máis perigosos polos atragantamentos, macho. En rapaces pequenos, en menores, creo que son de 5 anos, ahora non estou segura, pero na primeira infancia. Comas temos que, si as ofrecemos, eu xa por cuestións nutricionais non é algo que recomendaría, pero se as ofrecemos, unha vez, de vez en cando, como dicimos nós. Como as cortamos? Pois mirade. A ver. Como non sei se é así. Non así. Vale, eso é longitudinalmente, logo. É que nunca me acordo. Non pasa nada. Cal é longitudinal e transversal. O transversal. Longitudinalmente, o longo, así Se alguén directamente. na casa non confunde como a min, pues da igual, porque se poñemos transversal, se nos poñemos tontos, transversal tamén sería así, en vez de así. Así que valería exactamente igual neste caso porque é cilíndrica. Exacto. Viña,
Por qué? Porque ten a mesma forma das vías aéreas e aínda por riba ten unha textura compresible. É dicir, Vale, sí, que maleable. Vale, perfecto. pode bloquear por completo as vías aéreas producindo asfixia. Por iso que é algo bastante perigoso. Non digo nada, pero morrer por unha salchicha non hai cousa máis chunga que vin na miña vida, Morrer por unha salchicha é moito mellor morrer queimado. Bueno, por unha non salchicha. temos que comparar causas de... No, é a coña, non, pero a xente Mellor- di, mellor morrer estar vivos. afogado ten que ser malísimo. É ti que sabrás, algún che dixo que afogar, algún che dixo como foi a cousa, pero morrer afogado por unha salchicha, non quero nin velo. Pódelle pasar o meu compañeiro Alejandro, que ten unha jorxa como un pelícano, pero ese pasa para dentro todo, bueno, non hai problema. Mirade, aquí, de primeira, salchichas, eu aquí vou meterme un pouco tamén con a miña amiga Lidia. A ver, que me vai dicir. Se non ao revés, Ah. meterme en plan ben, que tamén me meto de outra maneira, vale. pero hoxe non. Mira, os rapaces, canto menos salchichas lle botes das comerciales, moito mellor, vale? Se algunha vez, como digo outro, queres meter, porque tamén se pode dar unha pulta, pero mellor carne, Aí digo chueva, a mí non me pasa nada, pero mellor carne, Pero vale? dá un recurso igual de económico e rápido, porque moita xente... dicimos, Carne no, picadiña, por exemplo, unha é carne... máis cara. Un recurso máis económico. Ovos, botalle ovos. Ovos, home, sí, pero tampouco vai comer todo o día ovos, non? No, quero dicir, non pasa nada. Pois un pouco de carne de polo tamén picada cunha cabaciña relada e faz tamén unha pequena salchicha que se poden facer amalgamando cun pouco de clara de ovo, por exemplo. Faz salchichas caseiras na casa, pódense facer, Veña, un día facemos unha e xa está. Vale, mirade, vamos a subir un pouco o lume, vamos a dar un pouquiño máis de calorciño e imos ter xa isto por aquí preparado e o primeiro que vou facer tamén por aquí xa veredes o que é, porque aquí teño que facer un pouco de todo. Ala, collo isto. Vou lavar o mijo mentras acabamos de meter un cañonazo nestas historias. Xa veredes por que vai a historia. O mijo, unha das peculiaridades, o mijo non, o paínzo, páixame mijo, xa eu son así. O paínzo, tamén chamado mijo, e vou lavalo, vale? Así que traimo por aquí, imos facer unha cousa, déxame isto, e vouno lavar un chisco. Vouno lavar e vouno tostar. Por que tostamos o paínzo? Porque así, despois, primeiro que sacamos toques un pouco a noz, a manteiga, xa verás como ule. 3-4 minutos, ben tostadiño, ben tal, que quede ben limpiño e, sobre todo, para que despois quede solto. Por iso, antes de nada, o que vou facer é o seguinte, mira, lavo, xa veredes o que fago. Vou lavar. Primeiro lavo, veña. Un nada, Chisco de auga, móveme aí se queres as salchichiñas para que non se me vayan queimando, que subín un pouco o lume, baixo o lume. Vale, aquí temos o mijo, vale? Lavado, nada, 30 segundiños, non precisamos moito máis. Veña, perfecto. Aí che vai. Aquí falan de que é mellor lavalo, eu creo que cada vez o de lavar pode ser que vaya ben, pero de lavar cada vez veñen máis limpos, gracias a Deus, estas cousiñas. Gracias, Lidia. Vale, entonces facemos así. Todo para dentro. E con isto, vale, con este cunco, como tiñamos de mijo, o que vou facer é doble de caldo. Polo tanto, metemos xa lume neste cazo e collo esta historia co paínzo, vale? Mirade, aquí. Mira, se me escoitades decir mijo, paínzo, é porque sou así. Teño un pouco de neurodiverxencia, como di aquí a miña... Un pouco, bueno, se tengo nos tentemos, puntos medios aí, Vale, sí que non un existe. pouco, non sei. A ver se non terás ti máis. A ver se non terás ti máis. Eu É teño. un chisco de propina, mirade. Isto a ferver, vale? Perfecto, por aquí. Agora, déxame isto xa por aquí. Eso que empeza a ferver un pouco, eu quito lume e quito tamén as salchichas. Veña que vamos, mira que ton, que douradiño máis bonito. E mirade que empreguei pouca graxa, pero unha pouca graxa da salchicha xa tamén está aí. E con esta tamén imos cociñar, tamén é interesante, mirade. Vale, aquí, cuidado co lume agora, importante. É unha choiva de cebola, veña. Se vemos como a case sempre, que temos truquiños para todo, que a sartén ou a tixola está un pouquichiño quente demais, collemos un chisco de caldo e tiramos millas. Pero a mí, como me gusta ese pequeno tostadiño, se está controlado, vou no deixar así. Vale, isto por aquí, chisco de sal e un pouquichiño de pimenta. Veña que vamos. Pois o aceite non vai precisar máis, dime, porfa. E é dicir, o paínzo é un cereal sen glute. Temos cereais que teñen glute e cereais que non. Os que non, basicamente, os máis coñecidos son o arroz e o millo, Sí. pero temos tamén o paínzo. Pero, aínda así, moitas veces véndese a granel. Vale? Si en unha tenda a granel, non, si temos celiaquía non nos vale, porque pode haber contaminación cruzada, ten que vir envasado para vir asegurarnos. Non hai sitios que pon sen gluten e poden certificalo ainda que sexa granel, Si a granel, no, si é a granel con outros cereais en gluten, no. Vale, entendo eso. Con gluten, perdón. Vale. Por iso que ten que vir envasado. Que diferenzas ten, ademais de que non ten gluten con outros cereais? Dime. Ten bastante fibra
bastante máis proteína que a media dos cereais. Entonces, para que é interesante? Para a xente que leva unha alimentación vegetariana ou vegana, Sí. isto, por exemplo, xunto cos piñóns, con sementes ou con froitos secos, Sí. máis as verduras, podería ser un plato completo a nivel... A nivel nutricional, Sí, non? a nivel nutricional. Pareceme interesante eso tamén. Díxeme coller os tesalliños, imos meter xa por aquí, lume pequeno de todo, e agora acabo de poñer, que a veces moitas veces non vos falo, pero vou dizer, aquí teño casi a ferver xa a cantidad de caldo necesaria, que é ese dobre e un pouquiño de propina que metemos nós, porque é un caldo desde os dos tachevo, vai che ben. Aquí xa puxe el lume, quero que toste, como ten humidade, vale, vai aguantar bastante. Quero secalo ben, vale? Imos intentar ver, compañeiros, como estamos aquí, que por agora ainda hai auga, e vou metendo cos dediños así neste paínzo, tranquilamente, pero que vai empezar a sacar un pouco de fume, vale? Mentres tanto, o que fago é relar un pouco de allo neste rustrido de cebola e xuliana, que foi o que elixiu hoxe a nosa compañeira Lidia. E temos tamén de repasiño eso, así que podemos ir pelando, por exemplo, as mazás. Entón xa estamos xa metidos, porque a mazá vai vir aquí. Eu a mazá non son moito de compotala demasiado, creo que quede con un pouco de corpo. Entonces vou a botar a última hora de todo outra vez cas nosas salchichiñas, vale? Que isto é importante. Aquí metemos o dediño, imos sacando esa marmelada de allo e témolo xunto. Aquí con ese fume, sempre agora, neste momento, que como teño lume de abondo, teño que estar un pouco mirando para o que teño aí, porque non se me pode queimar. Tostar é unha cousa, queimar é outra. E mira que teño xa fervendo ese caldiño, así que isto vai pulir de contado. Mirade, rapidamente, aquí non miro nada máis que tal, o paínzo importante, tostalo ben, vale? Que pasou? Aí cae un cacho de tal, onde está? Se me cae un cacho de allo enteiro, aquí estás, espera. E metémolo rápido, relamos rapidamente, que quero botarlle xa a ese paínzo como vos dicía, porque unha cousa é tostar e outra cousa é queimar, bastante diferente, por certo. Veña, aquí, botamos así, collo, e mirade, agora aquí. Isto non está pegado, vale? Pero temos que ter moito cuidadiño. Non lle botei aceite, está feito adrede. Simplemente quero que pouco a pouco tal. E quero que veñas aquí, por favor, Lidia, que eso moitas veces tal. Cheira aquí, a ver a que che cheira. A ver. Que empeza a cheirar iso? Que parece que é algo inocuo. Ah, Dalle, que non sei dicir. Vale, di, é algo que É algo que coñezo, que sí, pero non sei dicir manteiga. Manteiga. Manteiga e noz. Mira por aquí. A min cheirame a noces, a froitos secos cando empeza a tostalos tamén. É Cheirame un outra cereal. cousa, pero non sei dicir a que. Pois a min cheirame a manteiga. Sabes o que pasa? Que teño o cheiro tamén da salchicha aquí e casi me boto a elas, Vale, veña, un segundiño máis. Apagamos o lume deste caldo que teño a ferver. Non quero que se me evapore porque estaba a cantidade perfecta, vale? Temos eso por aí, temos este, mirade, un minuto máis. Quero que vaya collendo un pouco de cor tamén. Vou darlle unha remexida a este allo, mira como vai pasando, esas mazás, buah, maravillosa, eres maravillosa. Vale, e vou coller tamén as coles van vir por aquí. Agora, subimos lume a estas verduras, isto, última volta, que o teño, paínzo, non hai cousa máis sinxela de facer, non me digas só. Vale, mira como xa está solto. Quitamos a humidade desa lavada, que tamén é importante. Agora, eu aseguroche que isto non vai facer mazacote só por estes 3-4 minutos que fixemos. Así que, outro truquiño para este tipo de elaboracións. O aspecto é semellante ao do cuscús, moi parecido, un pouco máis grande. Pero é un cereal diferente, o cuscús é trigo. Vale, perfecto, exactamente. Este de trigo non ten nada, vale? Agora, baixamos o lume, o mínimo, tapamos esa ola, un chisquiño de sal, porque ese caldo non tiña moito, por dicirvos prácticamente nada, e aquí 10 minutiños. Despois paz, veña. Agora, temos isto aquí no noso sitio, perfecto. Empeza a facer das súas. Como subimos o lume, eu empezo a mollar e hidratar tamén cun chisco de caldo. Mira de que a receita levamos nin 20 minutos, estamos a piques da cabala, xa o verás. Veña, un chisco de caldo aí, para que ese lume podase forzar ben, e o que fago, mentras tanto, é coller isto. Mira, vou ir facendo como unhas pequeniñas así. Pódense botar enteiras, vale? Por certo, fálame das coles, porque son bonitas, non? Pero a nivel tal, teñen que propiedades por todas partes, claro, son crucíferas. Falamos moitas veces das crucíferas cando falamos. Cuidado cas crucíferas e cos peidos. Ah, no, eso é, sabes por qué? Porque ten eses compostos sulfurados, os glicosinolatos, que son moi bons, pero tamén ten rafinosa, que é un tipo de fibra soluble, rafinosa. Outra palabra nova, macho. Pero Lidia, rafinosa, es que non vou meter todo pero no miolo. Pero bueno, que isto é boísimo. Todas as crucíferas, todas, o repolo, falamos cando falamos do grelo, do nabo, o sea, todas as crucíferas, brócoli, a coliflor, son interesantes porque nos axudan na prevención destes tipos de cancro ou nas enfermedades cardiovasculares. Ajá. Que pode producir
reducir os gases? Bueno, é malo para que está ao lado, pero... Porque estou ao lado, para que vai no ascensor contigo. Para os bichiños do noso intestino é un alimento estupendo. Sabes que me pasou un día coles de Bruxelas? Que pasou? A ver. Mira, isto pilloume por sorpresa fai uns anos. Timbraronme na porta uns rapaces no Samaín, bueno, ahora é o Halloween. Sí, Samaín, no, Samaín. Aquí por agora non está chego, sigue sendo Samaín. Sí, pero no Samaín non se dicía o de truco o trato. Ah, vale. Petáronme na porta, había dos cativos, truco o trato, digo, é que hai que contestar aquí. Claro. Bueno, non sabía, pillaron así de nova, a nova taga. E querían caramelos, non tiña caramelos, pero xusto tiña no forno unhas coles de Bruxelas, no forno. Ostras, é nutricionista, caramelos por coles de Bruxelas, pobres rapaces. E digolle, pois mira, non teño caramelos, pero teño ahora no forno que acaban de sair unhas coles de Bruxelas, si queredes. E que fixeron? Mirándome cunha cara de medo e digo, vai de asustar, non? O tema dos Samaín, non? Pois marcharon asustados. Pero sin caramelos, sinto. Escoita, caramelos non, pero tamén pode ser caramelos se os fas. Ben, sí, pero non tiña, non sabía, non estaba preparada. Se fas agora un almíbar, un TPT destes, e coces un pouco nelas, tamén te darías un toquiciño, Non sei, pero eu probaría. Non sabía eu que me ian a timbrar. Eu probaría. Mira, o que sí, importante, pódese facer de moitas maneiras. E aquí van agora, que lle quitei eu prácticamente ese caldo todo que lle botén con este lume forte, e molas selar un pouco, xunto cas mazás. Mira, con estas é máis que suficiente. Vou deixar esas para facer despois no forno, sabes como che gustan tamén. Mira, isto entón por aquí. Imos agora a darlle esta primeira volta. Vale, que isto xa non sería un plato que ti na casa fais mortais veces, vale? Porque isto de que xente fai? Bueno, porque si por algún casual a xente collas conxeladas e cóceas. Hai moitas máis formas de facer, xa veres aquelas un pouco especiadas, con curry e tal, o forno como che van gustar tamén. Vale, neste caso o que fago é o seguinte. Ollo unha mazá, voulle quitar o corazonciño, vale? Son un rompecorazós. Sempre o dixen. Son un Latin lover, un rompecorazós. Mira, pobre mazá, non sinto, non podo ir contigo, miña rula. Un Galician lover. Ese son eu. Vale, e vou facer isto. Uns cuartiños, así, para que queden bonitos tamén na receita. E van ir por aquí, metidos. A mazá é unha mazá verde, ten un toque así ácido e vai ser importante tamén, vai quedar moi ben. E agora estarás pensando, que cousas lle faltan aí? Bueno, pois, como non petei moito de sal a receita, teño tamén esa soia, vale? Dame a soia para aquí tamén, por favor. E esa soia vai me dar un toque tostado e de salinidade a este guiso estrano que estou a facer, pero que vai quedar maravilloso. Vamos a facer isto tamén. Moita xente non lle gustan as coles de Bruxelas, o vexo normalmente, porque lle saben moi doce. Pois o tema de cociñalas con cebola, pois... Con cebola, escoita, non é, basicamente non creo que sexa un pouco doce. Hai moita xente tamén, ten un toque moi característico de sabor, vale? Nese estou certo. Pero sabes o que vai vir moi ben? Esa soia. Porque eses tostados, ese umami que nos dá a soia tamén vai importante. E agora nas casas hai moita tal, porque a xente xa empeza a mariñar con todo e facer de tal. Entón, a min pareceme interesante. Mirad agora como está ese guiso. Espera, estas pepiñas fora. Temos o paínzo marchando. E agora unha tixola, na que imos tamén tostar un pouquichiño, xa verás, esas uvas deshidratadas, máis eses piñóns, xa verás. Vale, isto por aquí. Un toqueciño, vale? Que agora empeza a olir, acordamos que vos digo sempre que o cociñeiro vai por sons, por ulidos e por todo, empeza a tostar tamén, que é importante esa relación de mallar nesa mazá e sobre todo para min nesas coles de Bruxelas. E temos agora isto, un pouco de caldo e un pouco de soia, como se fora un wok, mira. A soia polos lados para integrar un pouquichiño, suficiente, non nos pasamos tampouco co sal, imos controlando, damos unha remexida, mirade isto, que cor empeza a coller. Agora, e sobre todo a cor, mira na col de Bruxela como empeza a coller un pouco, e pode ser máis verde, máis chula, máis bonita ainda. Veña, con este pouco, un minutiño máis de feito, vou empezar co lume aquí, xa verás. Veña, lume, e un chisco de aceite, vale? Que vou facer aquí? Chisco de aceite de nada, vou como suflar un pouco nesas uvas deshidratadas, vale? Aquí, e xunto con que? Con estes piñóns. Pero os piñóns non creo que se me queimen, que además o piñón vai caro. Pero ben caro. Se non tenes piñón na casa, habelas améndoas, noces do Brasil, do no Brasil, do que queras, de macadamia, dame absolutamente igual. Pistachos, o que ti queiras, anacardios, vas xogando con eses sabores. Veña, agora que falas das noces de Brasil, dime. Importante. Sí que unha cousa, froitos secos sempre son interesantes, pero non comer máis de 2 ou 3 ao día,
porque teñen unha altísima cantidade de selenio e aí podese producir unha intoxicación por selenio, podelo pasar unha mala noite. Vale, xa que só as noces de Brasil, estas que son así, sabemos, non? Cales son? Un día destes conto se tomas un pastel de amapola como que che pode pasar tamén. Un día destes, agora non. Veña, mira, aquí, ese aceitiño a punto de tal. Hai unha cousa que seguramente nunca viches, pero vai ser a bomba. Mirade, agora, por aquí, volvo a integrar esa salchichiña, vale? Isto ten unha pinta que flipas. Así cho digo. Esta mezcolanza é casi a primeira vez que a fago e isto ten pintón. Veña, un pouco de graxa. Aquí aproveitamos todo. Eso posto por aí, vale? Temos isto tamén. Ese aceitiño a piques. Quédalle o paínzo 3 minutos, non máis. E aquí, agora sí, un chisquiño de caldo. Por favor, aí che vai. Vamos a guisar agora, nin guisar, Vamos a máis ou menos darlle un toqueciño para que todos os sabores se empecen a xuntarse. Acordades que decimos sempre que é bo que fagan un baile todos xuntos? Pois van a bailar un pouco, vale? Así, desta maneira. Mirade que cousa chula se está quedando aí. Mira, sabes que podía quedar tamén ben que non teño uns tomates cereixa? Por aí a última hora para darlle un pouco de cor e compañía. Pero bueno, está bastante ben. E aquí, con ese aceite a puntiño, isto con 2 minutos, mirad o que fago. Vale, quero que vaya con lume. Mira un momento, isto non viche na vida, xa verás. Mira. Un chico máis de 12. Mira que van facer agora as nosas uviñas. Mira. Eso é. Aí están. Isto é unha cousa que vin unha vez e dixen eu, pero como pode ser tan maravillosa? Cambia totalmente de sabor. Colle unha dozura, unha historia, e sobre todo que hai xente que non lle gusta a textura da uva, porque está así como medio rara, medio gomosa. E con esta movida, mira o que están a facer. Agora, piñóns pa diante. Eso es todo. Acabamos de tostar un minutiño de nada, damos un baile con ese tal, e isto vai ir directamente para este guiso que baixamos o lume, e como teño aquí unha tapiña, deixamos que, por favor, se acabe de facer, e que colla ben por dentro tamén calor esa salchicha. Así que, un chisquilichasqui, minuto daqui, e un minuto que pode quedar isto, unimos todo, empratamos, e a zampar. Hoxe cociñamos salchichas con paínzo e coles de Bruxelas. Comezamos dourando as salchichas para reservar, ao mesmo tempo que picamos a cebola e relamos os dentes de allo para rustrir cun chisco de aceite, sal e pementa, para logo incorporar as coles de Bruxelas cortadas pola metade xunto ás mazás e un pouco de salsa de soia. Por outra banda, lavamos o paínzo para tostar un par de minutos, cocendo cun pouco de caldo quente e sal, para tapar e cociñar uns 15 minutos a lume baixo. Voltamos co rustrido, incorporando as salchichas para cubrir co caldo, guisando o conxunto, mentres nunha tixola engadimos as uvas pasas e os piñóns para logo integrar no guiso. Así que vai preparando o garfo que comeza a papatoria. Na túa vida pensache facer unhas salchichas desta maneira, si ou non? A que non? Con coles de Bruxelas, con esas pasiñas, con esa mazá, con cebola, con allo e con un pouco de paínzo. Ollo piollo porque eso sabe moi ben. Xa sabes, guisa un pouco, algo de soia, calquer cousa que teñas na neveira e salchichas frescas, guisadas, do estáche bo. Aburiño!